e vamos a continuar un pouquiño. Televinte tamén estivo presente na Feira das Oportunidades en mostra de produtor da comarca, evento no que participaron comercios e empresas de Chantada. Todos eles estiveron presentes na carpa habilitada para tal fin instalada na Rúa Xoán 23, por onde tamén pasaron centros de visitantes que tiveron a ocasión de comprar diferentes mercadorías a moi bo prezo. Na tarde de onte, o presidente da Asociación de Empresarios de Chantada, organizadora do evento, facía unha valoración do mesmo. A ver, máis ou menos, o que foi o día de onte, por exemplo, pois comportouse moi parecido ao ano pasado. O domingo, o día de hoxe, hai máis afluencia de xente, pero bueno, as vendas ao mellor son un pouquiño máis floxas, a xente ven máis ao paseo que a venda, pero bueno, tamén é interesante que te vexan, que sepan que produto tes, aunque non vendas ao mellor todo o que queres, nunca se vende todo o que se quere. E bueno, e lóxicamente tamén o resto de produtores, artesanos, esa xente tamén aproveitan para enseñar as súas cousas. Bueno, a verdade que a Feira do Viño é sempre unha oportunidade para vos, porque realmente aquí hai un produto de calidade, pero ademais un produto a un prezo increíble. Sí, podemos decir que o produto que se está vendendo é o que se vende diariamente nas tendas, pero o precio lóxicamente ten que ser moi agresivo para que sea unha oportunidade de verdad. Entonces a xente isto é algo que aproveita e que sale moi ben sempre. 16 participantes este ano, que tal? Ben, a cifra de participantes ímola mantendo máis ou menos todos os anos igual, uns entran, outros salen, hai moita xente que repite todos os anos porque é moi interesante o estar aquí e, bueno, nós contentos desde logo. Este ano quedounos fora algunha xente que por motivos de que xa estaba a carpa ocupada non o pudemos meter, pero bueno, en anos sucesivos se cuadra hai que replantearse o tema e podelos acoller a todos. Porque ademais a mostra de oportunidades cadra coa Feira do Viño máis nunha época de fin de rebaixas, non? Entón sempre é positivo meter, digamos, as dúas cousas. Sí, porque nós sempre aproveitamos isto, que é a gran afluencia, o gran tirón que ten a Feira do Viño, para aproveitarnos un pouco desa afluencia para ter máis cantidade de xente a que lle podamos vender, non? E bueno, xa digo, sempre a nosa iniciativa desde un principio foi facelo xunto con este evento porque o público está garantizado, despois que podas vender máis ou menos xa é un pouco cousa de que acertes, non? E o que te apuntabas de estar a final de rebaixas, pois para as tiendas é moi beneficioso porque acabas de botar todos eses obsoletos que tes e que necesitas recapitalizarte para volver a comprar a seguinte temporada. Volveremos coa mostra próximo ano? Pois eu espero que sí, eu non sei se estarei xa o próximo ano, pero entendo que sí, porque lóxicamente eu son comerciante e como comerciante desde logo interésame que isto siga funcionando e eu este ou non este, o lóxico sería que funcionara porque é algo que funciona ben e que ao mellor xa se está empezando a consolidar e é interesante que continue.